Moi boas a todas e a todos e benvidos, benvidas un día máis aquí ao Asousere, ao vosso programa. Hoxe estreamos tempada, quinta tempada do Asousere. Silvia, como ves? Que o tempo pasa demasiado rápido. Bueno, tanto, tampouco, non? Sí. Bueno, en fin, comezamos unha nova tempada, é o programa número 43. Temos un programa un tanto especial, imos a facelo dunha maneira relaxado, sin moita presa e sin moita organización, para que mentir. Sin máis, comezamos o Asousere. Nas efemérides de hoxe temos que en 1986 morre Pucho Boedo, cantante galego. En 1950 prodúcese a independencia da India despois da folga de fame de Mahatma Gandhi. En 1882 nace Virginia Woolf, escritora británica. Comezamos. Bueno, Silvia, antes de nada, estaría ben que tivemos unha pequena conversa para que nos contes que fixeches dende o último Asousere, que en que andiveches metida, Silvia? Porque sei que andiveches por aí adiante, non? Nos veches como un paseiño, ou puxos algún sitio, non sei, algo, contanos algo, Silvia. Pois basicamente volvín a Madrid, instaleime, estudiei, fixen exámenes, aprobei algúns, suspendín outros, a vida é así. E despois, pois nada, empecé clases. Fun a Barcelona, mima, non me acordaba deso. Silvia, imagínate o que estou xa metida no curso e agobiada que non me acordaba de que fun de vacacións. Pois sí, fun a Barcelona. Moi ben, moi ben. A ver, foi unha vacación de relax, non foi unha vacación cultural a tope de ir, sabes? A ver todo o que é máis, foi unha vacación en plan, acabamos de acabar exámenes, vámonos relajar. Foi unha vacación, non é sempre plural. Iso pode ser un debate lingüístico. Vou paso por día. Díxeno por eso, non porque me equivocara. No, a ver, que foi moi de relax, vimos o esencial, pero tampouco, sabes? A ver, que bichedes en Barcelona, Silvia? A ver, pois vimos as Ramblas, sí, o Paseo de Gracia, a Sagrada Familia, a Casa de Gaudí e a playa. A ver, os básicos. E depois fomos ao Parque Güell. Correcto. E tamén fomos a Montjuïc e a un castillo que estaba ali. E fomos no teleférico. Sí, Montjuïc está guai, sí. Un castillo, a ver, unha fortaleza máis ben. Bueno, sí. Sí. Sí, o castelo de Montjuïc, sí. Ainda fixamos cousas, para o que dormimos, porque, a ver, basicamente levantábamos todos os días ás 12 ou así, sabes? E biches, perdón, no castelo de Montjuïc, biches onde morreu Lluís Companys, non? E todo o rollo, onde está instalada, a señora. Pois eso non o vimos. No, pois é o principal de Montjuïc. O sitio onde mataron a Lluís Companys. Probablemente pasamos por el NIP e non nos demos de conta. O sea, é o foso ese grande, o sea, foso, é esa, non sei como se chama exactamente, que é enorme, moi grande, que está fundido a parte dereita do castelo. Sabes, ese espacio que é moi profundo? Sí. Pois aí é onde asasinaron a Lluís. Pois non nos fija. A ver, o día íbamos, se che dijo, de tranquis. Modo relax a tope. Relaxing capen con café con leche en descaradamente, Montjuïc. vamos. Sí. Bueno, está ben. Bueno, tuvemos problemas con Airbnb, pero bueno, como todo o mundo. A ver, é o que ten ir a unha empresa. Non temos diñeiro, Anxo. Xo sei, pero que non temos diñeiro. Bueno, a ver, que se vai a facer. En fin. Pues desde aquí denunciar e non recomendo ir en Airbnb. Se non podes pagar unhas vacacións, vai a un sitio máis cerca. Pero desta experiencia estou dicindo que non. Iso é unha boa mensaxe, Silvio, para os nosos ointes. Pois sí. Bueno, algo máis que nos queres contar sobre a tua viaxe? Non, a verdad, non fixamos nada máis. Bueno, fomos a Razmataz, pero hai moitísimos franceses en Barcelona. Moitísimos. Desde logo cando fomos nós hai máis francés que catalán. Non hai nada entusiasmo. De catalán, no, digo con moita rabia porque teño un certo problema con Francia. Oi, Silvia, podemos profundizar nisto? Acaso eres racista? No, só son non sei, no,
teño un problema con Francia. Grave. O sea, non me gusta. Bueno, non vayamos a profundizar demasiado. O país no, a xente. O quinta cuestión, que había moitísimo. Non oímos casi nada catalán na calle. Para que despois digan, No, pero moi disappointed. O sea, que eu e as dúas chavas que iba tamén estamos, bien, en Barcelona, vamos a ir catalán, jaja. E falar, porque tú parlas catalá. Sí. Moitísimo. A ver, entendo. Pero non sei dicir nada. Si explau é pouco máis. Bueno, algo máis sabrás decir. Visca. Pues tamén. Pero eso en conversación creo que non o usas moito. Bueno, depende de conversación. Sí. Pero eso, que denunciar que en Barcelona non soe tanto. O é moito máis francés que catalán. Joder, que triste. Bueno, mira, podía ser peor. En fin, seguimos na Sousere. Imos comezar un pouco, xa dicimos, temos un pouco un desorde extraño, momentáneo, sí. Mentras nos retomamos. É o primeiro programa da temporada. Claro, mentras retomamos un pouco a dinámica de programa, que é importante, non? Temos este desorde. Entón, hoxe imos comezar, vou comezar, no meu caso, eu lendo un poema que escollín por varias razóns. Primeiro, porque é un poema que está moito fora moi fora da miña área de confort. Despois porque o autor é outense, que tamén ten o seu punto a favor, e ademais que é moi majo, de verdad. E bueno, eu recomendo moito este libro. Chámase Se Pedra na Brea Tema, é un poemario de Ramón Blanco. Está publicado por Chanda Pólvora. En serio, recomendovolo moitísimo. Gostaríame explicarvos ben como explicou Ramón Blanco na súa presentación, pero claro, foi no 2017 e a memoria é moi corta, ademais tamén fai moito tempo que lín este libro, polo tanto o único que vos podo dicir é que ten unhas certas influencias chinesas, e entón é como unha fusión así un tanto especial, e a min gustoume moito. Conste que non é, repito, non é o estilo que ao mellor máis me identifique, pero sí que fixo algo dentro de min que me gustou moito. E bueno, vou ler o poema, que non teñen título ningún, está na páxina 17 deste libro, e sen máis comezo a lelo. Esperto, veño de soñar cun neno morto. Aves cánoras, berros de crianzas, cinzas do soño, estalan os vidros da fiestra, campás tolas como a muller que corre cos lobos, o lobo que me mordía na neve do norte, como un can ladraba Wolf. A man, nas horas, unha dor tan profunda, gruta do esquezo, para lembrar que quen son lavo a cara varias veces. Quero borrar o rastro dun crime, quero borrar o que, sen querer, pensamos ás veces. Nin a auga fría evita o incendio da vista, ao contacto coa páxina. A literatura debería ardernos nos ollos, convertirnos en cinza, o anel, como a quen arrinca pétalos dunha flor. Traída do soño, anotaba as impresións que me provocaran os soños, contaxiado por aquel cego que sempre tivo a cor, amarela por compañeira, até que un día tivo que despedirse por sempre dela, só podendo imaginala, soñando, imaginando, que abrazaba un lixeiro fume, o cigarro na boca homicida dos domeadores de coitelos, cinzas cuspidas nos ollos, flores da tortura, as que consigo rescatar de algún soño. Bueno, Silvia, que che pareceu? Moi ben, a min gustoume. Ese é o teu veredito? Sí. Que tal o leín? A verdade que bastante mal, pero bueno. No. Facía moito tempo, ademais, repito, non é algo que este dentro da miña zona de confort, pero sí que me gusta moito. E o libro en sí ten un fío condutor, por tanto, aínda que haxa zonas que son un pouco complexas ao mellor de entender, ou polo menos para min, que eu tamén teño que admitir que tampouco son especialmente espabilado, por desgraza, en algunhas veces, vaya, para outras. Pero
Pero bueno, iso, que é un libro moi recomendable. Aparte ten, por certo, outra cousa que me gustou moito do libro, que me ia esquecer de comentar, é que ao final do libro hai unha dedicatoria moi interesante. Bueno, quen este vendo o vídeo podcast pode ver un pouquiño a dedicatoria. Basicamente é unha mancha de tinta, non? Que está no medio da páxina e pon: este libro rematouse de imprentar en Betanzos nos primeiros días de decembro de 2017, cando se cumpren 15 anos da catástrofe do Prestige, 25 do naufraxio do Geansea e 30 do sinistro do Casón, mentres a tinta seguía o noso pensamento e o petróleo os nosos pasos. Bueno, por moitas razóns eu recomendo que merquedes este libro, se non o tedes, que o leades, que está de maravilla, de verdade. E bueno, pasando noutra orde de cousas, vai sendo hora de que, como ben coñecidos a Sousere, falemos da actualidade. Bueno, Silvia, que temos hoxe na nosa actualidade? A verdade é que hoxe na actualidade estamos un pouco escasos, porque a calidade actual por lo menos dos periódicos que estuvamos mirando, sin ser hater, non dá para moito. O sea que vamos facer o que podamos co que temos. A primeira noticia é sobre Eurovisión, que, bueno, como sabemos, fai pouco decidiuse que canción vai ir por España. Miki, que é o representante de España este ano, di que Eurovisión une as miñas pasións, viaxar e a música. Ti escoitaste esa canción, Anxo? He de admitir que non vin o programa, nin vin o té, non son santos, non sei, non os vin, non vin nunca o té. O programa de Eurovisión do Estado español pois tampouco me interesou nunca moito. Eu son eurofan, eso sí que o admito, e a min gustame moito Eurovisión, a vexo Eurovisión sempre, todos os anos. Ainda que imos a falarlo máis adiante, este ano non. Pero bueno, eso falámoslo agora. Sobre a canción deste ano do Estado español, he de dicir que sí, que me gusta. A máis é dun grupo... Sí, gústame. Pensei que ibas a estar no meu lado honesto. Non estás... non che gusta? Odioa, é horrible. Ódiala, porque, a ver, contame, por que a odias? Eurodrama. A ver, non me gusta el como persona, xa. Bueno, eso non sei porque eu tampouco coñezo, o sea, vale, valoro que, simplemente a canción. Explico. O ano pasado eu era moi seguidora do T, como xa se veu no programa. Este ano non o seguín nada, porque realmente non me... a xente non me... sabes, non che engancha. Pero bueno, a miña compañera de piso gusta e entón vin algunhas galas. E el nunca me... O sea, non é que me cae mal como persona, pero nunca me gustou o que fai no escenario. O sea, non che convence. Non me chamou a atención, non entendía por que chegou tan lexos, simplemente non me gustaba. E xa, despois, a canción que lle puxeron, eu non sei por que lle gusta a xente, vamos. A ver, mellor que Muérdeme, de María, a verdad, sinceramente, sí. A ver, Muérdeme era interesante, pero para Eurovisión... Como que era interesante? Era interesante para poñer nunha discoteca as tantas da mañán, pero para eso. Eurovisión, no. A ver, a min, Exacto. sinceramente, esa manía que está collendo o Estado español últimamente de levar Reggaetón. perreadas, por dicir alguma maneira, ou, como se di en galego, revoladas, pois non o comprendo, pero bueno. Bueno, eu eso, que mellor que Muérdeme, inda, bueno... Pero non me gusta nada. Nada, estou totalmente en contra. Escoitastes algunha que se presente por Portugal? No, eso suelo estar atento, de Portugal pois sí eu suelo estar atento. escoitei unha que me encantou. De feito, sí, como se chama? A ver. Ai, mércores, espera un segundo. É que é algo dun teléfono móvil. Sí, no, pero recomendo vola 100%. Ai, mira, xusto. Telemóveis, chámase. De Conan Osiris. O sea, directamente dun telemóvil. Sí? Dun Pois, móvil, vaya. A canción é como pouco balada, tal, pero despois ten como un kick de música electrónica. Estamos... aquí un non pode explicar, tendría que oír. O sea, ten como casi 500.000 de reproduccións. Hai moito apoio. Que dis? Sí. Non escoitei absolutamente nada. Pois a ver, tamén é certo que, como íbamos a falar,
eu este ano penso facerlle boicot a Eurovisión. Xa. Penso ver as cancións dos países concursantes. Eso non me pode quitar A ninguén, ver, ni pero eu siquiera creo que Israel. esta ainda non é representante, creo que é como, sabes? Sí, por suposto. Pero este ano Eurovisión para min defraudoume moito por un motivo principal. Aparte de que xa non nos debían deixar participar, que se vai a celebrar en Israel, e entendo que eso é porque gañar Israel, pero que xa para empezar non debería concursar Israel Sí. en Eurovisión, por moitos motivos. O principal porque é un país en guerra e é un país xenocida, é un país o peor do peoriño do peor. Iso para comezar. É que se permita participar nun concurso que naceu despois da Segunda Guerra Mundial para pacificar Europa despois xusto da guerra, é que é E patético. non tería sentido que como é para pacificar sigueran participando. Non ten sentido que se lle permita participar nun concurso de paz a un estado que está en guerra e ainda por arriba invadindo outro país. Pero bueno, esos xa son outros temas. É o que digo, que me dá moita rabia, aparte porque Israel, que é un estado moi atrasado en moitas cousas, véndese ao mundo como supermoderno cando non é así, e aproveitáronse e fixeron unha campaña tremenda e moi sucia para gañar o concurso, porque eles interesalles moito para lavar a súa imaxe. Claro, sí, sí. Claro, para lavar a súa imaxe de cara ao mundo. Entón, claro, eles fixeron unha campaña sucísima, fixeron unha canción que realmente non tiña a escenografía horrible. Eso é verdad. Porque Eurovisión é tanto a música como a escenografía. E a escenografía, o sea, foi horrible. E eu viro en directo e foi horrible. Horrible. A mí a Para min que foi disgustado de a todo. ver, a canción en sí non estaba mal, pero é que tampouco era unha canción gañadora. Tampouco era unha canción gañadora, había cancións mellores. O sea, pero para min casi nunca ganan as que a mí me gustan. Bueno, pero non é cuestión de gustos, é que eso foi unha tendencia que se creou e eles fixeron unha campaña publicitaria tremenda a través das redes sociais pagando a influencers de Instagram, a youtubers e todo o rollo para que fixeran publicidade desa canción. A cambio pagabanlles viaxes e vacacións a Israel. E despois, como saben que o público que principalmente vota en Eurovisión é moitas veces LGBT, durante a semana de Eurovisión, das clasificatorias e da final, pagaron unha inxenta de diñeiro de publicidade en redes sociais homosexuais, trans, todo isto, en Grindr e outros aplicativos, e pagaron, pero unha pasta de vota por Israel cando eso non o poden facer. En teoría, pero fixeron igual, vota por Israel, vota a diva real, sabes, como centrando o obxectivo xusto no colectivo, non? E para facer a tipa esta unha diva de eu que sei de que, eu que sei. E pareceume tan fea esa xogada. E por arriba gañaron, non? Entón, foi terrible. Non me acordo, ahora mesmo non me acordo, porque claro, xa fai tempo e eu a memoria fallame moito, pero non me acordo quen quedara de segundo. Quedara Eleni Foureira de Chipre, que, por exemplo, a escenografía estaba de maravilla, a canción era moi pegadiza, por tanto xa tiña esas dúas partes ben. A canción todo o verán estuvo a da que quedou de primeira eu non oín en ningún sitio. Nada, pero a de Foureira foi un petardazo. Hasta foi a fama a bailar. Sí. Realmente eu penso que foi a real gañadora, pero bueno. E eu penso que a que debería gañar, o que pasa é que eu entendo que é complicado, porque Eurovisión hai moitos gustos, pero penso que quen de verdade tiña que gañar. E eu entendo que a ópera en Eurovisión non acaba de entrar, non? Pero é que La Forza non me acordo como se chamaba, pero a canción era La Forza, era unha canción impresionante. A escenografía era sinxela, pero era moi boa. Eu penso, polo menos, que para a canción que era bastante boa. Podía ser mellorar, cuidado, penso que non era o mellor que podía ser, pero era moi boa. Pero en cuestión da canción e a calidade artística desa muller, porque non sabe, o sea, en televisión ves o talento, pero ali escoitar esa muller cantando foi espectacular. É que foi espectacular. O sea,
foi unánime no público, porque eu penso que foi a actuación que máis aplaudiu a xente no público, pero de verdade, foi tremenda. A tía tiña unha voz, chegaba a un agudo imposible, tamén, que eso tamén hai que dicir, cuidado. E pareceme moi injusto que non... non tivo unha mala posición porque creo que quedara no top 10, pero mellor que Israel calquera, joder. A ver, para que engañarnos. O que sí que foi moi triste foi o Estado español, eso sí que foi gracioso. Anxo, a mí me gustaba a canción do ano pasado. Que sí, a ver, que non era unha mala canción, pero o sea, non iban con esa canción non iban a facer nada, porque era unha canción que non era fea, pero que para Eurovisión no. O sea, baladas xa suficientes, baladas, stop, baladas. No, prefiero despois, máis baladas que... E despois, que claro, como eran en Lisboa e Sevilla está a 3 pasos, eso estaba a rebosar de españoles, de fans. De fans do T. Pero de fans do T, tolos. Que mima, vale, a máis aplaudida foi La Forza, pero a máis locura foi a española, porque eso era, o 50% eran españois. Home. E era España. Pero dunha maneira, eu non pode ser que este aquí para desconectar un pouco e non me deixen nin tranquilo. Así pero me bueno, sentín eu en Barcelona. Xa, pois ves, non nos deixan tranquilos, Silvia. Isto é terrible. Solo dicir que non me gusta a canción. Recomendar outra vez a de Portugal, Miradia, sí, Telemóvil. Teño que mirala tamén, sí. Pero eu a deste ano sí que me gusta do Estado español, porque é así moi festivaleira, moi... No. É pegadiza. Creo que temos dúas venas diferentes do... E penso, sinceramente, penso que pode ter unha boa escenografía. É que eu ese señor é que non me transmite, non me transmite nada a mí. Saban, a min, eu non coñezo moito rapaz tampouco, pois non sei. No escenario tampouco, o tipo tampouco que se manejara moito. Pero bueno, era festeira, entón a min gustame máis que a do ano pasado, por exemplo, gustame máis. Pero por exemplo, eu tamén estou moi de acordo nun vídeo que fixo o Aquele, que é un youtubeiro, creo que xa temos falado algunha vez aquí, un youtubeiro galego, que está moi ben, e debe visitar a súa canle. A min, eu concordo totalmente co seu vídeo Galiza Eurovisión deste ano, que propoñía a Bayuque e a Liboira para ir a Eurovisión, que a canción Olvídame, que por certo, xa a canción Olvídame interpretada por a Liboira a secas é espectacular, e a versión que fixo Bayuca con esa interpretación é tamén espectacular, pero ten moita razón en moitas cousas, porque é un temazo, é unha canción espectacular, e despois que pode dar lugar a unha escenografía que se escoitades e ides imaginando unha escenografía en Eurovisión desa canción, pois a verdade que podría ser moi interesante, non? Pero bueno, en fin, suficiente Eurovisión sí, por hoxe, Silvia. Cal é a seguinte noticia? A seguinte noticia, dixeste a ti, non, o sea, só mencionar do Diario Galego. Solo mencionar o do Diario. Vale, moi ben. Bueno, se queres comentar algo. Sí, a ver, hai que comentar que estamos de parabéns porque por fin temos a confirmación de que este ano, a finais, que eso para mí é un pouco de decepción, porque eu esperaba que fora a principios, iluso eu, pero bueno, en teoría vai haber a finais deste ano, do 2019, un diario en galego e centrado nos intereses do noso país. Por tanto, é unha noticia maravillosa. Non sei que opinas ti, Silvia. Home, eu todo que sea promover o galego xa sabedes que estou a favor. E se ainda por enriba, non sei, pareceme moi ben. A ver que tal se dá. Ese é o meu medo. Pero bueno, hai que ser positivo. Eu penso que ben, malo será. Hai que ter fe. Exactamente. Bueno, seguinte noticia, Silvia. A seguinte noticia tamén é comentarla porque tampouco, xa vos digo que hoxe non había nada de chicha. BuzzFeed España cerra, non sabemos por qué, pero anunciaron en Twitter. Bueno, é unha pérdida un pouco grande porque a cantidade de horas que pasa a xente facendo tests estúpidos, como os que imos a facer hoxe, non? Sí, e sabes, alégrome un pouco porque eu tuve un pequeno problema con BuzzFeed España. Elo? Boa pregunta, Anxo. Porque había un test que era te decimos, o sea, elige estas cosas e te decimos que porcentaje de gallego eres.
Atacou a túa galeguidade. E as miñas compañeras daqui, que non son nada galegas, tuveron como Sí. un 60, non sei que, unha incluso tuvo como un 80, Sacaron máis puntuación que ti, vai. e eu saquei un 30. Entonces levo boicoteando BuzzFeed España desde aquel momento. Non me alegro de que cerre, eso é moi pero duro. eu só digo que ao mellor tuvo algo que ver con ese test. A ver, que o mellor foi galeguidade para madrileños, sabes? En plan... A ver, hai que as preguntas eran en plan licor, café, sabes? O típico, pero bueno. Que me afectou, que estaba boicoteando e agora cerrou. Non polo Vale. meu boicot, claramente, pero bueno. No, igual que non vai pechar Eurovisión polo meu cohete este ano a Israel, Exactamente. pero bueno, este ano, ainda que me coste, porque teño sempre esa espinilla de ver Eurovisión, pero non penso ver Eurovisión. Seguinte noticia, bueno, Silvia. A seguinte noticia foi que neste, o sea, fai pouco, o día 22, que foi a semana pasada. Bueno, non, foi esta semana, e anunciáronse as nominacións aos Óscar. Ti estás posto nos Óscar deste ano, Anxo? Para nada. Como para nada de nada. Nada, de nothing, de Bueno, nada. vamos comentar, eu que sei, as 3 categorías máis importantes e xa está. A mellor película está nominada Black Panther, ti viste, non? Non. Pois a min encantoume, está moi ben. O que pasa é que, sabes, ao ser tan neste ano están as do ano pasado, Black Panther quédame moi lexos na miña cabeza, sabes? Porque xa se estrenou Sí. fai moito. Despois, La Favorita, que é de época, é como da realeza inglesa, sabes? Sale Emma Stone. Despois Roma, que a recomendei eu no último Showshare, que é unha peli mexicana de Alfonso Cuarón. Está genial e volvo a recomendar. Ha nacido unha estrella, que supoño que tampouco a vistes. Eu tampouco a vi. Non a vin, pero teño ganas de vela. Verdad? Eu tamén. Despois Sí. Green Book, que non sei de Ese que que é. escoitei algunha canción Sí, eu tamén. dese filme, vaya. Porque ademais estuveron incluso no top 50 España, top 50 mundial, petou bastante. A ver, porque Lady Gaga é Lady Gaga. Xa. Bueno, pero Lady Gaga non estaba nun momento un pouco de baixona antes desta peli. No, Sí, que sí. va, no. Sí, Lady Gaga, sí. o que pasa é que Lady Gaga é unha artista que muda moitísimo, fai un pouco que xa da gana. Entón, Básicamente. pero eso é o que me gusta dela, tamén. Eso gusta moito dela. La que fai sempre un pouco que... Creo que perdimos a Silvia. Sí, vale, estamos aquí outra vez. Hola Silvia. Hola. Bueno, seguimos. Bueno, deficiencias técnicas como sempre nos A ver, ofere, isto como é un non podía clásico. ser de outra maneira. Infiltrado en el Ku Klux Klan, que esa película teño na miña lista para ver desde fai moitísimo, e dis que está genial. Que película? Que non nos quitamos? Infiltrado en el Ku Klux Klan. Sí, que é dun negro que se mete no Sí, Ku Klux e Klan. din que ten unha banda sonora espectacular. Despois Bohemian Rhapsody, que me encantou. Que eu nunca fui un super fan de Queen, pero Pero din encantoume. que non é moi fiel á historia. Bueno, a ver, sinceramente, se agora fan, este é un exemplo un pouco raro, pero se agora fan a peli de One Direction, por moi boa que sea, sempre boa que, sabes? Eu entendo que os fans máis dedicados Exacerbados. exacto, a Queen, pois vean fallos ou que non se trataron ben certos temas. Pero, Pero bueno, a ti o produto final gustouche. A mí encantoume, eu sei que é imposible reflejar algo porque pasou Vale. con libros e con todo. E despois, El vicio del poder, que creo que é sobre a administración de Bush, o sea que ten moi boa pinta. E nada, estes son os Óscar deste ano, a ver que tal se dan. Algo máis, Silvia? Algo máis que engadir? No, a verdade é que a actualidade non dou para máis. Non dou para máis. Moi ben, pois seguimos entón no Xousere. Aquí remata a sección de actualidades. Se me deixa o reproductor poñer a cancionciña, vale? Bueno, hoxe, na pausa musical, temos ao grande Pocho Boedo, que, como decíamos, hoxe fai, non sei exactamente, 30... Bueno, daseme moi mal. Fai moitos anos da súa morte, do seu pasamento, morreu no 1986, e era un grande artista e cantante galego, músico,
E escollín hoxe a canción que a min me gusta moito del, que é o monólogo do vello traballador, e sin máis, aquí está. Agora tomo sol, pero hasta agora traballei 50 anos sin sosego. Comín o pan suando día a día, suando día a día nun laborar arreo. Gastei o tempo co xornal dos sábados, paso a primavera e o inverno. Dinlle o patrón a flor do meu esforzo e a miña mocedade nada teño. O patrón está rico a miña conta, eu a súa estou vello. Ben pensado patrón, todo me debe, eu non lle debo, eu non lle debo nin siquiera este sol que agora tomo, mentras o tomo espero. Ben pensado patrón, todo me debe, eu non lle debo, eu non lle debo nin siquiera este sol que agora tomo, mentras o tomo espero. Bueno, Silvia, isto foi o monólogo do vello traballador. Non sei que che pareceu. Gustouche? Sí. Non conocía, o sea, era falar, pero non oíra. Creo que nunca oíra unha canción del. Bueno, si que escoitaches porque el participou nos Tamara, no grupo Noies. Pois mira. Sabías? O de Santiago Bou, todas estas cancións. A canción está moi mítica de... Bueno, non me acordo agora o nome, pero de que... Solo que di, só Deus puido crear esta terra, que é moi mítica, é moi épica tamén, sobre Galiza. Bueno, que estas cousas están... Que Pucho Boedo, en serio, ten unha discografía e unha voz. Para min, eu sempre o defino como Elvis galego, que tiña unha voz así como moi de tenor, moi bonita. En fin, isto foi a pausa musical de hoxe. É hora do caderno de bitácoras. Bueno, Silvia, cóntame, que tes hoxe no teu caderno de bitácoras? Pois no meu caderno de bitácoras non traio libros, pero sí traio series. Na miña búsqueda por motivación para estudiar, encontrei dúas series sobre a abogacía e o dereito que me están enganchando moitísimo. Un é The Good Wife, que é bella xa, bueno, introduciume a miña compañera de piso.
E vai sobre unha muller que é como a muller do fiscal xeneral do Estado e empeza con un escándalo de que o seu marido pois tuvo relacións con prostitutas e usou mal dinheiro e tal. É como ela volve á abogacía para poder manter os seus fillos. Está recomendadísima. E a segunda é como defender a un asesino, que está genial, está me encantando. É sobre pois unha facultade de Dereito cunha profesora que ten prácticas cos mellores 4 alumnos da clase. E, bueno, pois con estes 4 alumnos en principio todo vai ben e están defendendo casos, pero empezan a pasar cousas super impactantes e claro, teñen que encubrir o que van facendo e, bueno, está genial. O sea que estas dúas series están recomendadísimas. Guai. E Anxo, ti que tes no teu caderno de bitácoras? Bueno, eu no meu caderno de bitácoras por primeira vez en moito tempo non vou facer autopromoción. Bueno, vou a recomendar moito unha exposición que aínda penso que estades a tempo de ir vela, que non puido ir Silvia cando estivo este inverno, pero que eu sigo recomendando, que é Alba de Gloria, que é unha exposición sobre o discurso Alba de Gloria de Castelao. Está na igrexa de Domingos de Bonaval, ao lado do Museo do Pau Galego, e é maravillosa esa exposición. A mí gostoume moito porque é moi fiel á figura de Castelao e porque aporta moito sobre ese discurso. Ten tamén unha parte moi interesante que é a experiencia de realidade virtual, donde parece que vas a tomar algo con Castelao. Entón, está moi guai, de verdad. Recomendado 100%. Isto foi todo. Bueno, Silvia, outra vez máis na toada. sí, Improvisando. a nosa sección favorita con moita diferencia. Sí, vale. A ver, que se vai a facer? Bueno, hoxe na toada vamos facer tests e vou empezar eu. Vamos facer 2 tests cada un e non che vou dicir sobre que é o test hasta que cheguen os resultados. Vale. Vale, Ben. primeiro, que película de 2018 verías nunha primeira cita? Pero espera. Xa vas entrar a coitalo, Sí, directamente a facer o test? que querías unha preview ou... Sí, bueno, non sei, ou fai como queres, pero con cariño. Vale, Dicir. queridísimo Anxo, que gran persoa eres. Oh, Que película grazas. de 2018 verías nunha primeira cita? Non a primeira cita. Sí, creo que xa sei cal vas a decir porque xa falamos desto. Vale. Black Panther, que é de superhéroes, como sabes. Sí, Nace unha estrela. sí. Un lugar en silencio, que é A Quiet Place, que é como thriller. Vale. Los Increíbles 2. Avengers Infinity War, que tamén é de superhéroes. Ou Roma, que a túa queridísima amiga Silvia tanto che recomendou. Non sei se decantarme por facerche pelota ou por decir Os Increíbles 2. Os Increíbles 2? Sí, Pensei porque- que ibas decir Nace unha estrela. Eu que sei, que é máis bonito que ver algo de dibuixos, non sei. Eu penso que non hai nada mellor. Vale, seguinte pregunta. Donde Ademais, pensa no lado Sí. bo, porque os dibuixos normalmente, non sei, algunha vez sí, pero normalmente suelen tratar pouco temas de política, por lo tanto, é un descanso, tamén. E non creo que en Infinity War ou en... Bueno, sí, é verdade. Sí, Sempre se pode encontrar a forma. Bueno, ainda que Ves? din que este Increíbles 2 trata certos temas de masculinidade, feminismo, o sea que a mellor estás eligindo mal. Pero bueno, había que intentarlo. xogaste esta. Donde é máis probable que estés nunha festa? Na mesa de beer pong vexo complicado porque creo que nunca na miña vida vi unha mesa de beer pong. Por ali cuns amigos cercanos, seguindo ao perro ao can da casa por todas partes, socializando con todos os invitados, bailando ao ritmo da música ou non estaría na festa. Bueno, a ver, depende do día, pode Sí. ser a última resposta, pero bueno, eu tamén hei de admitir que me gusta a festa como a que máis. Ou eu diría entre socializando coa festa inteira ou dando todo na pista de baile. Vale, socializando con todos os invitados. Vale, pareceme Cal correcto. destas clases universitarias falsas tomarías? Como madurar e non morrer no intento? Como construir a túa marca persoal?
Introdución á fotografía de comida, doblar roupa a nivel avanzado, ciencia dos memes ou como finxir que eres alguén hasta lograrlo. Ciencia dos memes. Sí, a tope. Vale, elixe unha palabra que simplemente non che gusta. Pus, púbico, húmedo, filtración, pantaletas ou flema. Pantaletas? Non sei. Eu tampouco sei o que significa. Con solo pedilo, podo regalarche unha destas cousas ao instante. Cal escollerías? Mellorar un pouco a concentración, máis confianza en ti mismo, 8.000 seguidores en Instagram, ser máis ordenado, un bo seguro médico ou a tarxeta de regalo de Amazon de $6.000. A ver, non sei se vai quedar moi capitalista, pero $6.000 son $6.000. A ver, un bo sei. seguro médico, gracias a Dios, non vivimos Non, en Estados Unidos. mentras os sergas funcionen, non, grazas. Bueno, pero cales eran as primeiras? Porque non se escoitei ben. Mellorar un pouco a concentración ou máis confianza en ti mesmo. E a seguinte? 8.000 seguidores en Instagram. No, vale, pois $6.000 son diñeiro. $6.000, a ver. É unha putada que teñan que gastarlos en Amazon, pero bueno, Xa, Son 6.000 pero valos dólares. acabar gastando. Todos sabemos que os vas a acabar gastando. son Entre unha cousa e $6.000. outra, Xa, bueno, eu o mínimo que gaste en Amazon mellor. Eu prefiro home. o comercio local e de proximidade. Vale, aquí é completar. Se a miña parella blanc non sei que non o podo soportar, vale? En plan, cousas que se alguén fixera non soportarías. Todavía lle mando mensaxes ao seu ex, fuma, non ten metas para o futuro, non me fai reír, bebe demasiado ou é alérxico aos cans. Alérxico aos cans. Vale, este test era un test que era hai solo 6 tipos de millennials. Que tipo de millennial eres? E ti eres anti-millennial. Ah, como? Ti eres anti-millennial. Sí, Pois ese é o que eu quería escoitar. Mais alá da túa fecha de nacemento non hai nada máis que te identifique como millennial. De feito, desprecias as palabras e rechazas todo o que ten que ver con esta xeración. Tal vez non estés tan activo nas redes sociales como algún de outros millennials. Bueno, aquí, bueno. Ou tal vez simplemente te sintas fora de lugar cando se trata das tendencias actuais. Como sexa, non sintes que compartas as mesmas conviccións e ansiedades que o resto da xente da túa xeración. Pois eu penso que é das poucas veces que lle vou a dar un pouco a razón. Eu creo que tamén lle... Vou dar, son anti-millennial. É certo que sí que hai certas cousas do millennialismo Que ti ou, levas por decir, ao extremo. que eu levo ao extremo que sí Sí. que asinto. Pero como millennial o concepto en xeral bota un pouco para atrás. Sí, eu non Eu- se me preguntas millennial, non diría Anxo. Como representante Nin dos diría tampouco millennials. Silvia. No, desde logo que no. O sea, eu penso que neso os dous coincidimos Pois sí. bastante. Pero sí, o sea, eu non me sinto identificado como millennial, pero sí que hai moitas cousas do millennials, por decirlo de alguma maneira, que sí que me gustan. Entón, bueno, estamos aí un pouco no limbo. Tampouco diría anti-millennial, a ver, un pouco feo. Pero bueno. Sí, Pero contento sí, co resultado. anti-millennial tampouco. Contento co resultado. Vale, cal é o Vale. seguinte test? Ora teríasme que facer unha ti e unha min, Ah, pero vale. se no test teño eu aquí un xa preparado. Bueno, a ver, en realidad eu tiño un xa preparado. Vale, pois Sí? Fagoche Sí, o test estou ready. directamente? Vale. Non che vou dicir tampouco o Xa. nombre do test. A Vale. ver. Que xénero de música che gusta máis? O hip hop? Non entendes nada do que di, pero tiveches unha gran idea de escoitalo en público para parecer máis dura e estás seguro de que funciona? Calquera menos as cousas raras como o crust punk, o freak folk ou o japan noise, cousas raras, non? O que máis molesta a xente é un coñazo. Ou en casa escoita sobre todo pop rock porque lle gusta a todo o mundo, pero en realidade o que che flipa é o reggaetón. Pois a verdade é que eu neste tema escoito de todo menos metal, pero se teño que elexir unha destas respostas, escollería de a que máis lle molesta a xente. Sabíao, pero tan fortemente. É que, no, pero é que realmente escoito de non me arrepinto de decir, escoito trap, escoito Frank Sinatra, son moi
demasiado. Moi dinámica, non? Por dicirlo de alguma maneira. Exacto. Vale. En que traballas, Silvia? Eres comercial de seguros, tes un para cada tipo de persoa humana que hai, está todo pensado. Eres camareiro ou camareira, se che houberan dado €1 cada vez que biches a alguén facer o ridículo nun estado lamentável, agora terías miles de euros para gastar en terapia. Traballas en atención ao cliente, gracias a isto eres experto en finxir interés polos problemas da xente. O teu soño é dedicarte á música, pero os teus pais dixeronche que nanai, así que estás preparando oposicións para a administración. Pode ser interesante esta resposta. Esto dentro de camarero, porque realmente si me dera €1 cada vez que alguén fai o tonto, tamén me pasa na facultade de Dereito. Pero creo que a última vai un pouco máis pola miña línea. Cal, o teu sono é dedicarte á música, pero como os teus pais A ver, nanai, que non é verdad, pero sí que é un pouco... é o que máis se acerca a ti. Sí, Vale, sí. listo. Ao teu mellor amigo acaba de ser abandonado pola súa parella e quere quedar contigo para chorar un rato. Que fas? Levasto de festa e convences a outro colega para que intente ligarso e que lle suba a autoestima. Un plan perfecto. Dixlle que tens que cuidar o peixe da tua avoa. Falar con xente deprimida dache entre pereza e vergoña allea. Daslle por culo infinitamente... Perdón, erro de traducción simultánea. Que che dá polo culo infinitamente, o sea, que non che importa nada, pero disposte a escoitar as súas miserias mentras bebes ata a auga dos floreiros. Eso sí, corre a súa conta. E non podes quedar porque o se toca cine máis cea coa túa parella, pero pasaste toda a noite ignorándoa bastante e falando por WhatsApp co teu colega. Non me representa ninguna, porque realmente sí que me gusta falar ca xente cando está nos seus momentos baixos. Síntome ben comigo mismo. Pero o plan ese de festa non che disgusta. Non me convence, porque realmente non me parece que é o que cal é o necesitas. que máis... Pois o último, pero sería un pouco surrealista, verdad? Por que sería surrealista? Home, porque eu o que faría sería quedar ca persona e falar, non levarla de festa. Bueno, tampouco hai que ser tan estrictos, Isto son test chorro, tampouco lle tanta importancia. Cal é o teu peor pesadelo? Sí. Que un zombi che coma o cerebro e te quedes sin ideas, quedarte encerrado con alguén no ascensor e que se poña a falarte dos seus problemas de hemorroides. Ese é chungo. Complicado. Chegar o luns ao traballo e ter que escoitar os teus compañeros explicando as cousas guais que fixeron durante o finde, como cada maldito luns. Ir á praia que Irina Shayk, Ryan Gosling te inviten a rebozarte pola orilla ao seu lado e teñes que rechazar a oferta porque está a tua parella adiante. Esas son as únicas opcións que hai. Sí, eu diría que ti che gustaría, o sea, que o teu pesadelo sería chegar o luns ao traballo que che conten a súa vida. Acertastes de pleno. E que o resto dame igual. O sea, que me coman o cerebro non me fai gracia, pero tampouco me traumatiza, pero... Fantástico. Que a xente me restregue a súa felicidade suele ser algo que non che agrada. Non me convence. Vale, a tua cuñada tivo un bebé horroroso e insiste en que o collas nos brazos. En canto o fas, o bebé ponse a chorar a pleno pulmón, arrugándose todo e poñéndose aínda máis feo. Como reaccionas? Colles o chopete, remollas yo en Coca-Cola e enchufas yo. A ver, é un pouco un vocabulario feo, non? Pero madriña, é que este test son moi pasivo-agresivos. Sí, así fixo calar túa nai a todos os teus irmáns durante anos. Sinteste tan incómodo que fixes un calambre no brazo para que cho quiten rima. Fas como que che fai gracia comentando maravilloso que debe ser cuidar deste Anseliño as 24 horas ao día, 7 días a semana, LOL. Horrorizaste e fas ademán de devolverllo a nai. Ela mírate con desaprobación, así que te quedas hasta que te reventan os tímpanos. O puto neno que escolles. Gustaríame decir que yo devolvería a nai, pero todos sabemos que faría a última. Vale, horrorizaste. Sí. Aguanto con neno hasta que morres. Sí. Bien. Esta é a última pregunta. Cal é o teu lema vital? Hai que pensar. What the fuck? Contame máis. #no. Unha non é de pedra. Estou entre hai que pensar e what the fuck. Vale. Eu diría... Sí. Que? Eu What creo the fuck. que a segunda, sí.
Vale, moi ben. O teu resultado é, e o test este en cuestión era que meme eres? E o teu meme é o trío imposible. É dicir, o rapaz que vai pola rúa agarrado da man de outra rapaza mirando a outra rapaza. É O a meme definición... máis mainstream. Sí. A verdade que sí. Leva bastante tempo sendo moi mainstream. Demasiado. X. É moi raro, bueno. A descripción deste meme é: tes bastante claro o que queres e o que non. O teu conformismo ou vagancia tenche atrapado nunha opción regulera. Con esta actitude estás condenado a ver pasar as oportunidades que desexas mentras choras encadeado a bola da mediocridade. A parte boa é que todos vivimos un pouco así que choquemos as insatisfaccións. Este texto obviamente era del jueves, a ver. Estou totalmente de acordo con o mellor xornal que eu diría hasta non satírico que ten o Estado español. Pero bueno. Desgraciadamente. Desgraciadamente, sí. Non sei se tes algún test máis. Teño un, se ainda temos Vale. tempo. Temos tempo para un máis. Vale. Pois non che vou decir de que vai, pero vas pillar xa o cim. Vale. Escolle o xénero musical que máis te guste destes 4. Rock, R&B, folk ou bandas sonoras de películas. É que me gusta un pouco todo. Eu creo que o folk. A ver, folk si... Pero bandas de películas tamén está guai. É moi inspirador. Xa que elegir. Folk. Vale, sabía. Non folk nunca falla. Cal destes legendarios artistas gustache máis? Frank Sinatra, Bob Marley, Robert Plant ou Elvis Presley? Repite? Frank Sinatra, Bob Marley, Robert Plant ou Elvis Presley? Frank Sinatra. De momento estame gustando moito e son moi fan de Frank Sinatra. Vale. Vale, destes outros 4 xéneros, cal escolles? Punk, hip hop, jazz ou country? Estou entre jazz e country. Vou dicir jazz, porque xa dixen antes folk, entón Bien, para justo darlle me un por pouco onde de... vai. Vale. Cal destas Eu legendarias... non entendo por onde vai este test, Ti dicías Xa. que eu vou pillar rápido, pero non sei me O sea, vas pillar que é de música. Home, eso sí, claro, a ver, Vale. tampouco son tan corto. Pero non sei cal é a finalidade de todo isto. Xa verás. Cal destas legendarias artistas mulleres é a túa preferida? Aretha Franklin, Dolly Parton, Janis Joplin ou Madonna? Musicalmente, supoño, claro. Sí. Eu estaría entre Aretha e Janis Joplin. É que me gustan todas. Pero, bueno, voume decantar, non sei, por Janis Joplin, que me gusta moito, veña. Ainda fai pouco escoitei algo de Janis Joplin. Ainda que eu escoito de todas, que é o mellor. Bueno, a min Dolly Parton... É que a min o country teño un problema, pero bueno. Por que? Que problema hai co country? É fantástico. E Dolly Parton É que a é única que me fantasía. gusta de country son os primeiros discos de Taylor Swift e algunha de Miley Cyrus e xa está, pero máis non podo escoitar. Bueno, Vale, ahora temos outros 4 xéneros dos que tens que escoller. Religiosa, música en plan coro e tal, que a ti eso ainda che vai un pouco. sí. Reggae, dubstep ou música clásica. Música clásica, Vale, non hai dúbida. vale. Cales destas boy bands clásicas che gustan máis? O Rolling, The Who, os Eagles ou Earth, Wind and Fire? Rolling. Vale, outra vez, escolle o teu xénero musical favorito dentro destes 4. Metal, funk, pop ou rock clásico? Rock clásico. Cal destas bandas modernas che gustan máis? Daft Punk, Maroon 5 ou Green Day? É que realmente non escoito moito esas bandas. Pero diría Maroon 5. Vale, a máis... Así, falando de memoria, pero Hmm. non é que... Destes instrumentos, cal che gusta máis? Piano, guitarra acústica, eléctrica ou batería? Piano. Eu de pequeno ademais tocaba piano. De pequeniño. Bueno, aquí está a nosa amistad en xogo. Cal destas cantantes é a túa favorita? Beyoncé, Norah Jones, Gwen Stefani ou Taylor Swift? Cal? Beyoncé, Norah Jones, Gwen Stefani ou Taylor Swift? É que só coñezo a Beyoncé e Taylor Swift. Vale, Escolle ti, Silvia. vale. Pareceme ben.
Vale, é un test de personalidade bastante profundo. Ui, A ver se acertou. a ver o que sae de aí. Eres reflexivo e complexo. Disfrutas dunha música reflexiva, nostálxica e moi compleja. Estas características tamén poderían describirte a ti como persoa. Ao mesmo tempo, a xente que escolle os xéneros que ti escolles tende a ser moi intelixente. Polos tipos de música que elexiches, podemos dicir que tendes a ser moi talentoso e moi creativo. Aberto ao cambio, a viaxar, gustache a natureza e experimentar ca vida. Moito máis que ter cousas materiales. Daslle unha gran importancia ao equilibrio interno e tratas de alcanzalo ao igual que a individualidade e a igualdade. É moi xenérica. É moi xenérica. Direi que acertou en todo menos no de inteligente. Pero... Bueno, iso eu creo que si tamén acertou. Bueno, a ver, son respostas moi xenéricas, pero Sí, pero eu que creo acaban que este gustándoche. pillouche un pouco tamén, Sí, eu son unha persona que me Aberto ao reflexiva de bondo. cambio, gustache a natureza, aí pillouche un pouco. Sí, a verdad que este test tivemos así un pouco picado, non? Pero bueno, está ben, Ben. está ben. En fin, isto foi a toada. E isto foi todo por hoxe. Moitísimas grazas a todas e a todos por escoitarnos un día máis. Silvia, onde se pode seguir a xente? En Instagram é @silviatuas ou en Twitter @silviatunesanon99. Lembrade, bueno, a min A podeme ti, seguir en todas as redes en @bimpoloaire. E tamén lembrade seguir a Sousere Fala en todas as redes sociais, entrar en asousere.anso.gal para estar ao día de todo. Intentaremos seguir fielmente esta quinta tempada. Non prometemos nada porque, bueno, son uns meses complicados, pero oye, o Asousere non se vai a ninguna parte. Estaremos aquí día sí, día non, pero estaremos, vale? Así que nada máis, moitísimas grazas por todo e vémonos a semana que ven. Moitas grazas.